Un país que elabora casi 50 millóns de kilos de uva, con casi 500 adegas. As bodegas, lóxicamente, fan o seu traballo en promoción dos seus viños, os consellos reguladores fan o seu traballo, pero falta tamén levar o conxunto de Galicia cara ao mundo, non? Ese traballo non estaba feito, hai 10 anos propuxemos facelo e o resultado é a guía. Non é a guía de Padín, senón que é un compendio de todas as adegas, con información. O que pretendemos é vender país, un país que ten unha guía propia en viños, quere dicir de que é un país onde está vivo e onde non todas as rexións vitivinícolas do mundo poden ter un privilexio de ter un recopilatorio de todos os seus viños. É moi práctica, moi didáctica, moi visual, moi intuitiva. Entón, nese sentido, vale, pero tamén aparece toda a información técnica de marcas para que podan utilizar os distribuidores. Esta incorpora, que é a gran novidade deste ano, os nomes das parcelas, os nomes dos concellos, os nomes dos lugares, das parroquias onde ven a procede a uva, non? A idea é isto, non? Non soamente os viños que catados aparecen, senón tamén todos os outros, e, como te decía, a totalidade das adegas amparadas nas denominacións de orixen. Vale para os distribuidores, vale para os somilleres, está tendo unha utilidade, non contábamos con elo, pero lle está sendo moi útil ás empresas que se dedican ao enoturismo. Utilízana como ferramenta de atractivo para que vean que Galicia non é soamente as marcas que poden facer proyección, sino que é un mosaico xigante de diversidade. O que reflexa a guía son colleita do 18 e anteriores, evidentemente. A 19 aínda está durmindo nas adegas e pronto empezará a ver a luz. En términos xerales, o que hai é moitísima calidade, porque tamén se están facendo as cousas mellor dende a viña, baixando os rendimentos. Iso temos que telo todos moi claros. Non se pode ir a altos rendimentos, por moito que digan, porque a xente solamente compra calidade, a xente sabe o que compra. Entón, o que temos que facer é buscar baixos rendimentos. Eso se está conseguindo pouco a pouco, e despois o traballo das adegas, que estamos a un nivel en brancos, dende logo, punta de lanza en toda España, e en tintos cada día facendo un poquinho mellor. Cal é a maravilla de a Ribeira Sacra? Pois a diversidade, non soamente de castes, que tamén, pero senón cada paisaxe dá pé a facer viños diferentes, cada viña, e isto se está a notar, é dicir, non quizás ao mellor no mesmo ano, porque as diferencias son poucas, pero son viños que teñen capacidade de envejecer, e cando pasan os anos por elas se nota realmente a grandeza de todos os viños, a diversidade, sin esquecer a calidade dos viños brancos, que ademais se agotan porque son poucos, pero tamén se agotas porque xa teñen unha demanda, e a verdade que teñen moitísima calidade. Ser capaz de distinguir de un viño que está a viña a naciente ou a poniente, ese valor o consumidor que a veces está disposto a valoralo e a pagalo. Polo tanto, que iso é o que temos que poñer, non se o viño é rico e ole ben, eso xa o damos todos por sentado, senón que teña esa personalidade que faga que diga, hombre, pois este é un viño, neste caso, da Ribeira Sacra. Concretamente de onde? Pois pode ser da subzona da Mandi. Concretamente de que viña? Pois da tal viña determinada. E que ese viño sea realmente o que agarda esa botella, sea unha paisaxe dentro da botella. Eso é o que hai que pedirlle ao viño, que sea capaz de transmitir todo eso. E eso só se transmite con honestidade. Facer defensa de que na hostelería tenda como seu os viños, as festas en torno ao viño, e que a xente veña aquí, non hai que ir a países lonxe, sino que realmente o que hai que vir aquí, entendela, e non facer viño para o gusto da xente, sino que a xente entenda como son os nosos viños.